A Xunta reforza o control policial de cara a esta tempada de alto risco de incendio. O director xeral de Defensa do Monte, Tomás Fernández Couto, estableceu unha última reunión do Comité de Coordinación Policial Antiincendios unha distribución dos diferentes efectivos sobre o territorio, prestando especial atención a aquelas áreas con maior incidencia de lumes. Así, o que se fai a través deste comité é un seguimento, planificación e reforzo da coordinación das diferentes accións promovidas pola Consellería de Medio Rural e as diversas forzas e corpos de seguridade do Estado para loitar contra a actividade delictiva incendiaria, especialmente nas zonas de lumes recurrentes. Tomás Fernández Couto insistiu na importancia da colaboración cidadá e lembrou o teléfono 085 o que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal.